fusión perfecta, esa parte religiosa da Ribeira Sacra, ao mesmo tempo a parte profana que está a través do barallete, a través da figura do afiador. Para todos vós, os tafenos da Gaurra. Neste caso, coa voz inconfundible de María Xosé Silva Sés e a coral de Ruada. E Agustín, traballando ali na roda.
estamos aquí porque temos moitos sentimentos de vir a tocar aquí despois de ter grabado un traballo discográfico como este último disco chamado Ribeira Sacra, e para min particularmente porque esta é a terra dos meus avós por parte do meu pai, Melón Baixo, e toda a Meslasmeiro As, a Touza, toda esta zona é fantástica para min, o mesmo que tamén é Nodaiga, Niño Daiga, que é unha terra que eu quero moitísimo tamén. Imos facer un concerto no que presentaremos este traballo Ribeira Sacra e ao mesmo tempo faremos clásicos de Luar na Lubre de todos os tempos. Comezábamos pois con tres temas que facían configuraban un tema que nos chamamos San Pedro de Rocas. Precisamente en San Pedro de Rocas teño pois unhos cantos antepasados enterrados ali, soterrados neste magnífico mosteiro. Dicen que é o único mosteiro suevo que se conserva na península. Tres cantigas do rei Alfonso X Sabio, un rei tan sabio que toda a súa obra escribiu no noso idioma, en galego, e un rei que ademais foi criado tamén na Ribeira Sacra, concretamente en Maceda. En Maceda, no castelo de Maceda, dicen que foron os primeiros anos de vida deste rei sabio, do rei Alfonso X. A xente de Maceda, hai xente de Esbos, hai xente de Nodaiga, hai xente de todo Ourense, hai xente da Costa da Morte, xente de Coruña, e queremos que o pasedes ben. Esa é a idea. E comezábamos con este tema, San Pedro de Rocas, porque dicen que a Ribeira Sacra se chama así pola gran concentración de mosteiros, a maior concentración de mosteiros de toda Europa. Isto é un auténtico luxo, unha auténtica maravilla. Fai moito tempo que somos patrimonio da humanidade, aínda que a UNESCO non nos dese ese título, pero vai nolo dar, claro que sí. Imos pelexar por eso. Imos continuar, e da Ribeira Sacra subimos a Compostela, da man dun poeta andaluz universal, Federico García Lorca, dos 6 poemas que escribiu en idioma galego. Isto chamase Madrigal para a cidade de Santiago, ou Chove en Santiago, para todas e todos vos. Chove en Santiago.
Sé que
aquí, vamos a facer aquí dende Esgos unha historia real, unha historia tráxica que podría ser unha historia bonita, pero ten mortes detrás, e o ter mortes detrás iso se convirte en tráxico. E é a historia, o cantar de Manuel Blanco Roma Santa, o lobisome de Allariz, un home que decía que se convertía en lobo nas noites de plenilunio. Esta é unha historia que fixeron, de algún xeito, recompuxeron dun pliego de cordel os irmáns Félix e Castro Castro de Ourense, grandes estudiosos do noso folclore, da nosa tradición. En este caso, vou pedir un forte aplauso porque van a estar con nós para Félix e Castro Castro en este cantar de Roma Santa. Un forte aplauso para eles que andan por aí. Fantásticos. Grandes amigos dende fai 25 anos aproximadamente, grandes músicos tamén que neste caso pois quixeron colaborar con nós, xente daqui da terra, aquí de Ourense, que coñece moi ben a tradición toda de por aquí. Isto é o cantar de Roma Santa, no que tamén estará Nani García, e unha voz espectacular, unha voz que ven dende Asturias. Un aplauso, Marisa Valle Rosso, un forte aplauso. Grandísima. Subindo a moi da maneira importantísima, mantendo a tradición da nosa música casi centenaria, quedalle moi pouquiño para facer este ano unha das grandes corais que inspirou para que Luar na Lubre moitos grupos de música galega estemos traballando e que ademais admiremos moito o traballo que fan eles en Ourense, a galanura e a elegancia da coral de Ruada. Un fortísimo aplauso para eles. Levamos anos colaborando, isto é unha auténtica maravilla para nós, é un luxo poder contar con eles, especialmente neste concerto aquí na vosa terra. Para todos vos, Xota de Niño Daia.
Claro, como hai tantísimos convidados, moitos se me esquecen tamén, e quero pedirvos un forte aplauso para dous bailadores que van a estar con nós, que xa estuveron tamén no Teatro Principal, Lucía máis David, que van a estar con nós, Lucía Cedrón e David Speaker van a estar con nós, magníficos bailadores. Ronaldo Luaga. Contar tamén cunha voz importante, ademais unha voz que é daqui, é de Melón Baixo, e o neto é o Melón Baixo, é neto e fillo da Rosita, por outro lado primo tamén, primo lonxano meu, pero primo. Ele está nun proxecto interesantísimo que é un tributo a Dire Straits que se chama Brothers in Band. Vou vos pedir un fortísimo aplauso para Óscar Rosende, dende Melón Baixo e Coruña tamén, porque ele vive en Coruña. Óscar Rosende. Os de Melón andan por aí. Canción da noite do Afiador. É Santiago a súa Tarazana. Todo o que me traias, goberno, paraugas, potas e pratos, merco, caldeiros de cobre, gomas bellas e farrapos. Y también afilo tijeritas para que las faldas largas las compitáis en cortitas. Y luzcáis así las piernas, señoras y señoritas. Vamos, seta.
Ferreiro, tamén dous grandes técnicos aquí en monitores, sin eles sería difícil. Marucci Suárez, que anda por aí detrás, a nosa manager, tamén parte vital deste proxecto. Moitísimas grazas a todas e a todos. Boa noite.